Ponme por de pé, porque así recordo vellos tempos, xa mañá de Benito, digo que é infiel porque galeguizou o primeiro nome, pero o segundo ainda está no territorio de infiel. Digo eso porque hai xa uns 15 anos, por iniciativa miña, a mí gustame inventar cousas, nos creamos a Orden Vieita. Creamos aquí en Vigo 4 vieitos. O ano pasado celebramos o capítulo, celebramos cada ano, alá no meu cenobio en Padroso, éramos 14. Hai incluso unha vieita. Tamén veo il, e algún máis, Benito Eladio, tamén outro infiel, pero bueno, nos estamos neste período de sementar a ir ganando... Algún infiel máis? Vai, sí, a ir ganando cristiandade. Ben, para min é unha gran satisfacción que Xosé Benito me pedía presentar este libro. De feito é a profesión que eu elixín na vida e que me ten dado moitos praceres e que me sinto moi recompensado. Xosé Benito, ademais, é autor meu. Eu publiquei 3 libros. O último, O río Arnoia, que é un libro fundamentalmente fotográfico, que fixo Ferrín un prólogo fantástico, e Xosé Benito fixolle o texto, un texto magnífico, extraordinario, a cada un dos concellos por onde pasa o río Arnoia. Bueno, pasa por Xunqueira, lóxicamente, por cerca de Padroso. E despois dile aprendín aí unha cousa, feito libro, levo unha vida feito, editado, cerca de 1 millar de títulos. Por qué? Porque teño xa moitos anos. E aprendín ali que eu antes decía que o río Arnoia morría no Miño, estaba equivocado. E agora digo que o río Arnoia entrega as augas no Miño. E eu aprendi tamén que eu non vou morrer, vou entregar as augas, parte delas no río Arnoia, que é a miña terra, e a outra parte aquí na ría de Vigo, onde neste grau cumpro da miña chegada 50 anos. Xa parece que foi onte, pero eu cando teño añoranza de quero escutar o silencio, que o coche marcho a Padroso, eu non vou a Padroso, nunca, eu nunca salín de ali. Xosé Benito tampouco saiu de Ceranova. E claro, o orgullo que ele ten é moito máis grande que o meu, porque estuvo San Roselio. E claro, iso que queda dos que estuveron non se nota, porque agora está todo no aire, pero iso que fomos herdando, iso é o que decía o poeta de Vigo, que naceu aí no Calvario, morreu en Santiago hai pouco, que aquilo que vai en nós e nos leva, aquilo que vai dentro de nós e nos leva, iso é a cultura. E claro, e da parte de San Rosendo, logo veu o Gran Curros, veu Celso Díaz Ferreiro, e pois onde o mundo se chama Ceranova. Claro, eu non podo dicir iso, onde o mundo se chama Padroso, claro, non é nada, pero é moito, porque temos aí un Carballo de Padroso. E entonces, claro, teño que presentar este libro, que é como unha criatura. Xosé Benito, estes días, vin na prensa ou na radio ou en internet, que era como un fillo dilo. Claro, cada libro é fillo do autor ou da autora. E, ademais, maquetou-no a súa filla, Cristal. Encargouse da impresión. E saiu un fillo, que diría Antón Santamarina, guapo. Guapo por fora. E por dentro vai explicar que tamén está guapo. Pero o libro ten que ter unha portada, ten que ter unha contraportada, ten que ter papel, ten que estar ben impreso. É un libro guapo. E logo, refollando aquí,
vin que está tamén a igrexa mozárabe de Santa Comba de Bande. Visigote. Visigote. Claro, os meus recordos, porque, bueno, teño que dicir que o ano pasado o último premio Terranova Casa dos Cuentos deron a min, e ele está desde a fundación do Padroado por os Enríquez, e o ano pasado daban a 40 edición o premio, e anduveron buscando a ver quen tiña 40 anos, pero coincidir, xa o dixen aí tamén, e encontraron o único mérito que eu teño que o ano pasado, isto non xa non mudaría, o ano pasado cumprín 40 anos repetidos. Este ano xa non podo dicir o mesmo, eu teño 40 repetidos máis un. Pero quen é Xosé Benito Reza? Bueno, eu teño aquí un currículum de 3 follas, que non era vou ler, tremendas, enxeñero de Montes, e logo elixiu na vida instalarse, dedicar o seu tempo a que medremos por dentro. Entón, aí hai 2 territorios fundamentales no proxecto do ser humano: a quantitas e a qualitas. A quantitas é importante, porque necesitamos levar zapatos, pero un millonario por moitos pares de zapatos só pode dar un par cada día. Bueno, aquí está, a quantitas é o que dirían os romanos primum vivere. Pero despois de vivir, ter coberto eso, o máis fundamental, fai falta filosofar. E que é filosofar? É o que está facendo Xosé Benito Reza en todo o seu proxecto. Ir buscando razóns de onde vimos colectivamente, quenes somos e para onde imos. E aí está a nosa cultura, aí está o idioma galego, e está esta xoia que descubriu o sol no equinoccio 2 de primavera e de outono, nace o sol por un montanucho e sale por outro. Leva máis de 30 anos traballando neste libro. Entonces eu como definiría a Xosé Benito Reza? En 3 palabras. Vou ser breve, non quero a vostedes aburrilos. Perdón, a veces utilizo a palabra vostede porque penso que non se debe perder. É unha pena que esteamos perdendo a palabra vostede. Eu tamén dixen máis dunha vez que eu falo moito comigo mesmo, porque é a que teño máis cerca, máis preciño, trato-me de vostede. A veces tamén de reverendo, pero al menos veces. Bueno, pero entonces, como definiría a Xosé Benito Reza? Definío para pensar, dicir e facer. Por que digo despois de pensar, dicir? Porque hai xente que pensa e fala, pero non di. Entón, cando imos a unha conferencia ou algo e preguntamos que tal foi, falar, falou moi ben, pero dicir non dixo nada. Xosé Benito xa hablei despois que pensa e logo di. E sabedes que hai que facer para dicir. Iso dixen Padrós. Pensar con permiso da cabeza. Porque se se pensa sen permiso da cabeza, falas. Eu falo barato. Pero despois de dicir, hai que facer. Entón, ele ten feito moitísimas cousas, desde o Parque de Xurés, alá, onde logrou levar para lá a cabra, como se chama? A cabra Montesa, a cabra Montesa para lá, por aquilo. Pela súa formación dedicouse toda a súa vida
ao medio ambiente e a paisaxe, e cando sacamos este libro que antes lle decía do río Arnoia, me levaron sempre a Ferrín, e dixenlle que as colaboracións de libro e os 10 textos que van inicialmente antes do montaxe fotográfico por onde pasa o río, dixenlle que era un texto erudito, e el dixo: escribe como Otero Pedraio, pero con máis coñecemento, porque é enxeñeiro de montes. Entonces, ese eu penso que é a túa definición máis entrañable: facer na vida algo, porque hai xente que fala, e os que falan moito non din, falan sobre todo queixándose ou pondolle deberes aos demais. Eso non se pode. Eso é unha postura totalmente non correcta, por así decir. Bueno, hai aquí unha palabra que pon renta per cápita. E logo pensei outro día, cando houve o apagón, eu subín o meu C9 aquí en Vigo, e logo a tarde, a 5 da tarde, baixei a calle do Príncipe a ver como se comportaba a xente. Vi un civismo enorme, pero xe dixo unha persona que conducía, estaba na Praza de España, e díxome que funcionaban mellor os coches conducindo que se houbera semáforos. Esa conduta, ora, queremos decir, a renta per cápita nosa, onde en que casilla metemos? Porque no ano 77 nos olvidan vostedes que o apagón de Nova York, 24 horas, houve un saqueo tremendo. E eu pensei, se hoxe tamén en Nova York, o saqueo ainda sería máis grande. Entón, é iso que vai dentro de nós e nos leva, que decía o poeta García Bodaña, e iso é moi difícil encasillalo nesas cousas que a veces os economistas pon a noso benestar, pero eu penso que estamos nun auténtico paraíso, e xa acabo, porque o ceo e o inferno, eu xa lle decía lá na iglesia de Santa Comba, eu con 20 anos xa fíxense vostedes o atrevido que era un rapaz, e desde o altar dixenlle a xente que había que comer o pan co sudor da frente, non dos de enfrente. Graciñas. Bueno, boa tarde a todos. En primeiro lugar, moitas gracias a María Luisa Abad por acollerme ao Ateneo e a directiva do Ateneo por darme a oportunidade de estar hoxe aquí. Tentes que perdonar que teño a voz un pouco hoxe tomada, porque tuve unha indigestión e levo 2 días un pouco jodido, pero bueno, vou recuperar. Por suposto, a Bieito Ledo, que foi un pouco argallante de que eu viñera a Vigo e animarme a vir a Vigo, o cual era un risco moi grande, evidentemente. Vir a Vigo a presentar un libro sobre Celanova, sobre a bella celda de San Rosendo, pois é casi unha temeridade, pero a verdade é que estou super contento porque xa non cabe máis xente, non sei se haberá máis sillas, pero parece que xa non hai máis. Hai un par de sitios. Bueno, hai 3 sitios aquí adiante. Comentar que este libro
perdonadme, pero es que cuando vine antes no había ni Dios y me fui. É unha autoedición, é un libro que escribín eu, que diseñou e maquetou a miña filla Cristal con bastante esforzo, pero bueno, estamos bastante contentos de como saliu este libriño. É un libro de 170 páxinas, 38 fotos, das cales 28 son miñas, 14 ilustracións, 24 planos técnicos e 6 tábuas tamén para explicar un pouco como é a capela mozárabe de San Miguel. Ahora parece que non se pode chamar mozárabe, bueno, non, porque ahora está de moda pues chamarlle arte de fusión, arte de repoblación, varias cosas. Bueno, este traballo é consecuencia, dixo Vieito que eu era enxeñeiro, eu non son nin historiador do arte, nin arquitecto. Son enxeñeiro de montes que me dediquei toda a vida á natureza e a paisaxe, e a miña carreira profesional pois foi dedicada a eso. Pero é a capela do meu povo, unha capela moi antigua, unha capela milenaria que sempre me chamou moito a atención. Eu son un enamorado da arte e da historia, como Quique Costas, que está aquí, outro día presentamos un libro de historia, comentábamos isto, non? É a miña vocación de aficionado, solo de aficionado, pero bueno, penso que o libro quedou bastante ben construído. Por qué? Por un lado, porque son de Celanova. Celanova é moito. Facer un libro sobre Celanova, hai un sitio no mundo que se chama Celanova, non é un sitio cualquera. Claro, cada un ten a súa estima e a súa amor e cariño, en plan chauvinista, evidentemente, ao sitio onde naceu. Pero Celanova, sabedes, non é por nada que é algo moi especial. Non só por o patrimonio que ten, Celanova ten moitísimo patrimonio histórico e artístico. Temos 6 bens de interés cultural, non hai moitos concellos, non sei se haberá algún, bueno, Santiago, Ourense, pero así de mediano tamaño como Celanova non creo que haxa moitos que teñan 6 PIC, bens de interés cultural. Porque Celanova é a miña patria primordial, porque Celanova é a comarca das miñas primeiras vivencias, porque Celanova é a fonte onde abrollou o meu inicial concepto do mundo. Eso non o digo eu, o dixo quen o dixo, Celso Emilio Ferreira. Claro. Bueno, dou parte aquí, fixen un libro donde dou parte, por un lado, de como o arquitecto de San Rosendo, penso eu, modestamente, construiu hai 1000 anos a capela mozárabe de San Miguel, no vello solar da familia Guterres, ou a familia Méndez, se vamos o avó, de San Rosendo. Dou resposta neste estudio, para a xente que lle guste estas cousas da arquitectura, a dúas preguntas claves que hai que responder en arquitectura, que é cual foi a unidade de medida e cual foi o módulo de construcción. Tamén menciono un extraño penedo que apareceu cando se acondicionou o entorno da capela de San Miguel e un curiosísimo aliñamento da capela de San Miguel con outras 7 igrexas e capelas que se espallan por todo o val. E tamén falo de San Rosendo, hai que falar de San Rosendo, da súa época e das circunstancias nas que se desenvolveu a súa vida. E por último, explico de que isto non é algo que se me deu por estudiar agora. Fai máis de 30 anos que me topei co fenómeno do rayo de luz ese que aparece na portada do libro, e desde que ese rayo de luz me pegou na cara hai como 32 anos, creo, pois quedei impresionado por a xeometría e a arquitectura da capela de San Miguel, e entón me puxen a pensar nela e a estudiar. Pero é un tema de moito tempo, evidentemente non levo 30 anos estudiando a capela de San Miguel, pero si hai 30 anos empecé a interesarme por ela desde que me atopei con esta curiosidade tan extraordinaria como é o fenómeno da luz equinocial. E
E por que saquei ahora isto? Porque me xubilei. Fai un par de anos que deixei a Xunta de Galicia. Eu estaba ahora últimamente na Consellería de Medio Rural e despois de 40 anos pois xa me xubilei, pois xa estaba un pouco canso. Decidí recoller e recompilar todo o que tiña metido en carpetas e estudios e facer este libriño ca axuda da miña filla Cristal. Bueno, a opinión dos ilustrados. O primeiro capítulo é esta capeliña que non chega a 9 metros de longitude, é unha miniatura. Chamou sempre moitísima atención de toda a xente que pasou por ali, pero desde séculos. Digo, sorpresa, fascinación e recoñecemento a originalidade deste diminuto edificio desde os seus mesmos comenzos. O biógrafo de San Rosendo, Monxe Ordoño, xa anunciaba en 1180, apenas 200 anos despois de terminarse a obra, que o pequeno templo a San Miguel Arcanxo, de aspecto un pequeno refuxio, construído en pedra de maravillosa labra, suscita a admiración de todos cantos o contemplan. É dicir, son 200 anos de terminarse. Todos os estudiosos e eruditos que ao longo dos séculos visitaron este lugar resaltan a gracia e a elegancia das formas, dos volúmetros, da xeometría sin igual deste minúsculo edificio declarado Monumento Nacional por orden do 12 de abril do 1923, fai 102 anos agora que se declarou Monumento Nacional. Que sorpresa tan grande de encontrar, clama a condesa de Pardo Bazán, esa joya del más puro arte árabe, la única que en tierra gallega existe. Bueno, e así Ambrosio de Morales, o Padre Yepes, Fray Benito de la Cueva, Mauro Castelar-Ferrer, e hasta chegar ao gran estudioso da arte mozárabe que o historiador Manuel Gómez Moreno, que fixe un libro en 1919 donde aborda toda esta arte. A arte mozárabe, que agora os historiadores de agora prefiren chamarlle, porque non todas as igrexas de fai 1000 anos do século X foron construídas por xente que veu de Al-Ándalus escapando, ou trasladadas, por lo que foran traslocadas, sino por outra xente. Entón prefiren chamarlle arte de fusión, de repoblación, arte de fronteira, cando a fronteira andaba polo río Douro, máis ou menos, se movía polo río Douro. É unha extraña e certamente efímera arquitectura, comúnmente conocida como mozárabe, e estudiada a fondo por don Manuel Gómez Moreno, porque ele entendía que estes edificios foran construídos por xente que viña de Al-Ándalus. E os expertos, que eu non son un experto nesto, os expertos dicen que esta arte se caracteriza por varias cousas. Por exemplo, grosos muros que dominan sobre os vans, aspecto exterior macizo. Esta é aquí puxen unha foto, ao lado a carón puxen a capeliña de Samos, que tamén é mozárabe, e creese que é un poquinho anterior a San Miguel, ese punteiro, sí. E esta é a nosa capeliña. Aspecto exterior macizo, cúbicos, cubertas variadas, cabeceiras planas, non é como no románico, que virá despois, que estas ábsides son circulares, e aquí son cuadradas, son lisas, son rectangulares, decoración escasa, donde sobre todo o que se distingue o xogo de volumes por fora, máis que nos detalles e nos adornos, e o emprego por dentro do arco de ferradura, típico da arte islámica, tamén visigoda, pero o arco de ferradura do arte mozárabe se parece máis ao arte islámico. E descubrimos que San Miguel, a capeliña, con ser tan pequeniña, encaixa a perfección con estas características, o que non nos impide afirmar que a nosa capela, pese ao seu diminuto tamaño, ou quizás tamén por eso, brilla con luz propia, unha autenticidade e personalidade que a diferencia claramente de outros edificios irmáns. Por exemplo, aquí tendes dúas das máis coñecidas igrexas mozárabes, que son San Cebrián de Mazote e San Miguel de Escalada. Pero son igrexas grandes, son igrexas con unhas naves moi amplias, de tripla ábsida, é dicir, unhas igrexas moi importantes, de certa contundencia, de certa magnitude, e teitadas de madeira.
Sin embargo, conforme vaya avanzando o século X, veremos como as iglesias se van facendo máis pequenas, pero moito máis complexas. Esa cobertura de madeira que había antes, pois pasará a ser unha cuberta xa moi complexa, moi complicada e moi difícil de facer. E en isto é unha das cousas nas que destaca a capeliña de San Miguel. No meu libro fago unha visita virtual por a capela, desde que entramos na horta do cura, que era a horta do noviciado, onde está a capeliña, moi pegadiña ao claustro procesional da gran abadía beneditina de San Rosendo, barroca hoxe. Fago unha visita virtual desde fora a dentro e vou levando ao lector, ao viaxeiro virtual, pois como se vai aproximando, vai vendo a iglesia. E unha das cousas, o primeiro, que nos sorprende cando vemos a capela de San Miguel, é que é unha cousa moi sinxela, aparentemente moi sinxela, pero despois resulta que é complicadísima, xa vos contarei a miña experiencia, pero en principio é algo moi sinxelo. 3 pequenos corpos ou prismas rectangulares perfectamente encaixados ao longo do eixo este-oeste, por onde se move o sol, desde o naciente hasta o poniente. Os extremos da capela cubertos a 2 augas e ao central a 4 augas, lucindo este último un amplio aleiro, que isto é moi común na arte mozárabe, un amplio aleiro de modillós lobulados, que son estes, donde aparecen signos solares, esvásticas, rosetas, que veñen herdándose desde a época dos castros, desde facía 1000 anos xa, é dicir, desde hoxe, desde fai 2000 anos. Sendo tan pequena, é unha cousa impresionante que nun edificio tan diminuto, que non chega aos 9 metros, que teñamos un xogo, unha complexidade tan grande. Por qué? Pois mirade, porque na nave de pés, que esta, onde se entra, que é un rectángulo, está coberto con unha bóveda de cañón. Porque o cruceiro, que é o cadrado central, este, é unha bóveda de arista. A única cuberta de bóveda de arista, de crucería, que existe nesta época. E a ábsida está coberta con unha bóveda octogonal de cascos, que é esta bóveda de aquí. Todo diferente. É dicir, ten unha complexidade increíble, sendo unha cousa tan diminuta. É dicir, o mestre de obras, o arquitecto daquela época de San Rosendo, sabía moi ben o que facía. Di don Manuel Núñez, autor dunha monografía moi boa sobre San Miguel, do ano 1989, que é unha obra de armazón cubista, por o dibuixo este que fixen eu no AutoCAD, donde triunfa a xeometría do cubo, resultado de engadir a un corpo central de forma piramidal, claramente destacado en altura, un pequeno atrio ou vestíbulo e unha aínda máis pequena ábsida. Este é o edificio. Pero, con ser tan original, porque non hai nada igual en toda a península ibérica, é certo que todas as artes beben de artes anteriores, teñen as súas influencias. E aquí están patentes todas estas influencias. Hai que ver esas plantas de 3 iglesias que teñen moito que ver con San Miguel, que son de planta de cruz grega, pero se a San Miguel lle sacamos as sacristías laterais, os lados laterais do cruceiro, se parece moito, sobre todo a San Frutuoso de Montelios. Dicen que Santa Comba de Bande, xa vos dixen que a bóveda de arista da Santa Comba é moi parecida, prácticamente idéntica a de San Miguel, bebe da igrexa de San Frutuoso de Montelios, onde foi enterrado San Frutuoso, obispo do Bierzo, e onde estuvo de abade San Martiño de Ubienso, o cristianizador dos suevos, no século VI. E, a súa vez, San Frutuoso de Montelios bebe da propia arte romana. Chegamos hasta os romanos. De un mausoleo de Rávena que tende a planta tamén cruciforme, con bóveda de arista, e así se van sucedendo. Por lo tanto, hai unhas
hai unhas semellanzas moi claras entre estas distintos artes. San Miguel de Celanova, digo eu, cando nos achegamos ao valo que pecha o humilde recinto de Santa Comba de Bande, que falaba Vieito, que estuvera ali, observamos a igrexa en pé máis bella de Galicia, soerguida nun altiño a carón do río Limia, cos picos majestuosos do Xurés recortándose o horizonte. E que vemos? Vemos o cubo do cruceiro, como en San Miguel, alzándose co seu telladiño a cuatro augas, igual, co brazo norte do transepto cuberto cun telladiño a dúas augas, incluso unha portiña lateral que hai aquí, tan evocadora que nos recorda tanto a San Miguel. E o mesmo pasa en Montelios, como dixen, non lonxe de Dumio, que é unha igrexa un pouquinho anterior a Santa Comba, pero tamén visigótica. E, por suposto, 200 anos despois, está o prerrománico asturiano, tan bonito, Santa Cristina de Lena, por exemplo, que é o gran arte asturiano da monarquía asturiana do século IX, da época de Ramiro I, donde tamén hai cousas moi parecidas. Temos as cubertiñas a dúas augas na nave e hai uns contrafortes, igual que en San Miguel. San Miguel, dicen os historiadores, os que saben desto, que estes contrafortes sobran, que non deberían de estar, de poñerse, porque a sillería é tan boa, tan perfecta e tan sólida, que non farían falta os contrafortes, pero curiosamente si os poñen, parecidos non, prácticamente iguales a arte asturiana. Por lo tanto, vamos recollendo a arte de toda esta historia pasada, non? E tamén está claro que hai unha igrexa que se ten pola imaxe melga de Celanova, é Santiago de Peñalba, no Val do Silencio, en Bierzo, un lugar espectacular. Ali está a que se ten pola imaxe melga de San Miguel de Celanova. E máis, San Miguel de Celanova sempre se pensou que foi consagrada ao mesmo tempo que o mosteiro beneditino de Celanova, o 26 de setembro do ano 942, en presencia do rei Ramiro II e dos príncipes Sancho e Ordoño. Ahora parece que non, parece que é posterior, que a capeliña de San Miguel se debeu de construir ao mesmo tempo que se levantaba, de Ramán III levantaba Medina Azara, porque a arcada é moi parecida a Medina Azara. Por lo tanto, creemos que debe ser de 960-970 capeliña. Pero de esa época anterior, previa, si é San Miguel, si é Santiago de Peñalba, e se parece moito. A verdade é unha igrexa grande, non é unha capeliña como a nosa, pero si lle quitamos as dúas sacristías e a contraásida que a fixeron para enterrar a San Xenario, o bispo do Bierzo, queda unha planta, a verdade, que é moi parecida a San Miguel, ainda que non exactamente igual. E ademais hai outra cousa, sabemos que é increíble que se saiba isto, o que pasou fai 1000 anos, pero que sabemos que o 9 de febreiro do ano 937, que foi cando se consagrou Santiago de Peñalba, San Rosendo estaba ali, estaba presente e aparece firmando ese documento de consagración. A capela, que é a capela de San Miguel? Bueno, se ten falado de que si era o oratorio de San Rosendo, e entonces dicen que si era o oratorio de San Rosendo e que por eso se conservou tan ben, porque os monxes de Celanova, como era o oratorio do fundador, tiñanlle unha adoración a ese edificio e non deixaron que se estragara, que se estropeara, e dos poucos, desde logo é o único mozárabe que se conserva exactamente igual que o primeiro día. Non ten ninguna modificación esta pequena capeliña. Os monxes se encargaron de cuidala ao longo de 1000 anos para que non se deteriorara, pero non lle meteron ningún engadido a maiores. Por lo tanto, é unha delicia que podamos contemplar hoxe unha cousa que ten 1000 anos, tal como foi construída, proyectada por un arquitecto. Un oratorio de San Rosendo? Pois parece que non. Esa foi a opinión dos ilustrados sempre, pero parece que non. Tamén se chegou a decir que era un pequeno refuxio, que era unha igrexiña para que os transeúntes, os hóspedes, as abadías beneditinas tiñan moi a ben acoller a xente, darlle refuxio, darlle comida, darlle alimento,
a xente miserenta, pois darlle comida. Entonces, pois tamén se dixo ao longo da historia, outra versión era que era unha igresiña para que os hóspedes, a xente que se hospedaba no mosteiro e convidada pola abade e pola congregación, tuveran un sitio onde poder escoitar misa e rezar sin molestar aos monxes que estaban na súa propia igrexa. Bueno, a última opinión parece que non. Hai unha inscripción, a capela ten unha inscripción donde dice que recemos unha oración ao entrar pola alma do irmão de San Rosendo, polo conde Froila, un dos homes máis poderosos do seu tempo na Galaecia, no reino de Galicia e León, que foi o señor que lle deu a San Rosendo as terras para poder construir un mosteiro. E pide que recemos por ele. Por lo tanto, hai xente da talla de Rodríguez Colmenero, por exemplo, Antonio, de que estamos ante o mausoleo de Froila. É a cella memoria, é un monumento funerario. E esa inscripción quere decir de que é el quen está ali enterrado, soterrado. Foi Froila quen fixo ese edificio para acoller os seus restos. Dice o profesor Colmenero, e é aquí, cando a nosa interpretación desta inscripción aporta un valor decisivo, xa que sería o mesmo conde Froila que, tal como revela a inscripción de entrada, estaría afirmando que ese oratorio non é outra cousa que o seu mausoleo e que, polo tanto, o seu corpo está soterrado ali. Eu xa lle teño pedido ao Concello varias veces que pasen o xeorradar por se acaso hai algo. De momento non me fixeron caso, pero gustaríame que polo menos se fixera, hoxe se pode co xeorradar e con estas cousas, se poden facer prospeccións inocuas que non causan daño ningún. E eu son da opinión que seguramente tamén é a tumba do conde Froila, do señor todopoderoso daquelas terras. Por qué? Pois porque moitas destas iglesias que vimos eran capelas funerarias, todas estas. O mausoleo romano de Gala Placidia era o mausoleo dela, da muller do emperador. San Frutuoso de Montelio foi o fixo San Frutuoso para acoller os seus restos, para soterrarse el aí. Santa Comba de Bande repousaron os restos de San Trocado, do bispo de Guadix, que era un dos 7 baróns apostólicos, e estuvo ali hasta que os monxes de Celanova o levaron. E Santiago de Peñalba, irmá xemelga de Celanova, coetánea de San Miguel, un poquinho anterior, foi levantada para acoller os restos do bispo de Astorga, o bispo Sanxenario. Polo tanto, ten toda a pinta de que nin é un oratorio, como se dixo toda a vida, nin é un refuxio, unha igresiña para que recen os viaxantes que pasan por ali, sino que simplemente é o mausoleo do conde, do propietario daquelas terras. Vale. E metíme no libro a estudiar a xeometría. Foi un pouco de risco excesivo, quizás, ponerme, eu non son arquitecto, como digo, nin historiador, pero dinlle moitas voltas ao tema da xeometría e penso que máis ou menos atinei me aparece isto. É que eu teño noutro PowerPoint. Ahora sí, non? Sí. Dinlle moitas voltas a xeometría. Hai un estudio do profesor Vázquez Rozas de Historia, historiador do arte, de fai 20 anos, que fixe un pequeno estudio de como sería. Eu coincido en unhas cousas con el e en outras aporto outras solucións. Non é nada fácil chegar a descubrir, a meterse na cabeza dun arquitecto de hai 1000 anos e chegar a saber no gabinete dele ali na cela do mosteiro con San Rosendo ali ao lado
o diseño que fixo. É dicir, partir do edificio que vemos hoxe, levantarnos o noso plano e chegar ao plano que fixo ele, porque igual non se parece en nada. Non é nada fácil. Esa é unha das primeiras cousas que quero decir. E hai dúas cousas fundamentales. Primeira, que medida se utilizaba naquela época? Non era o metro, evidentemente, non? O metro é a 10 millonésima parte del cuadrante meridiano que estudiamos no bachiller. Que metro utilizaron? Cual era a unidade de medida? Pois había moitas. Unha vara vixigoda de 50 centímetros, un pé romano de 29,7 centímetros, un codo, unha braza, un pé árabe. É moi difícil, porque utilizábanse medidas moi difíciles. Por lo tanto, o primeiro era saber o metro. Que metro? Que medida utilizaban? Bueno, eu estou de acordo co profesor Vázquez Rozas, do estudio que ele fixo, de que casi seguramente a unidade métrica, a unidade de medida que utilizou foi precisamente un pé árabe. Con todo o que estudiei e con todas as voltas que lle din a cabeza a isto, estou casi convencido, por esa razón, que o mestre de obras, o arquitecto que fixo a Capela de San María, era un alarife islámico, era un árabe, casi seguro, de Córdoba, da capital do califato, que dominaba prácticamente toda a península, e onde estaba, falo no libro de, bueno, os avances que tiñan naquela época os árabes, e que Córdoba era unha das grandes capitales do mundo, con Alejandría, con Bagdad, con Constantinopla. Tiña medio millón de habitantes, tiña 200 bibliotecas, aquilo era algo alucinante. Eu creo que todo me leva a pensar de que o arquitecto seguramente foi un árabe que veo a Celanova, contratado por San Rosendo, por Froila, por o conde, para facer esta xoia, esta maravilla. Un home que dominaba absolutamente toda a arquitectura e toda a ciencia e os coñecementos pasados, de Platón, de Pitágoras, de Vitruvio, dos grandes arquitectos da antigüedade, como agora os direi. Non é nada fácil, primeiro, descubrir esa medida, porque os edificios teñen deformacións, pasaron 1000 anos, teñen deformacións, hai erros, creo que sí, detectei algúns erros, hai paramentos, paredes que non se parecen unhas a outras, teñen medidas diferentes cando deberían de ser iguales, porque se o cruceiro é encuadrado, as 4 paredes deberían de medir o mismo, e non miden o mismo, hai diferencias, hai centímetros de unhas paredes a outras. Por lo tanto, non é fácil chegar. E dicen os expertos, cada autor é un problema chegar á verdade. Cada autor examina a cuestión conforme as súas preferencias, conforme a súa formación e incluso a propia súa intuición. E porque as razóns que vamos testando poden chegar a parecerse moito, demasiado, pero canto máis intentamos afondar, máis acabamos embeleñados. Eso por un lado. Sin embargo, todo indica, e eu estou de acordo co profesor que estudiou isto, que a medida da que se partiu para Café era un pé árabe moi próximo a 32 centímetros, que é o pé árabe desa época. E cal foi o... que proporción utilizaron para facer a capela? Pensade unha cousa, podemos ter unha unidade métrica, vale, pero naquela época era moi difícil traballar con decimais, traballar con fraccións. Imaginadevos o que sería traballar con números romanos. Nos hoxe operamos relativamente moi facilmente, porque operamos con decimales, temos o cero, estamos utilizando unha numeración que veu da India, que traxeron os mouros a través de Al-Ándalus e proyectaron por toda Europa, pero de aquel había que facer as operacións con números romanos, era dificilísimo. Entonces, que propuxo Vitruvio, o gran arquitecto da antigüedade romano? Vamos a coller unha parte do monumento e vamos a levantar todo o resto do monumento proporcionalmente a esa parte.
para que garde unha estética, unha armonía. E vamos a coller unha parte importante, unha parte significativa do edificio, e a partir dese sumamos, multiplicamos e a reproducimos. De tal maneira que todas as habitacións estén todas coordinadas, todas relacionadas a partir de un módulo, de unha medida moi concreta. Qual é esa medida? Bueno, pois eu creo que o arquitecto de San Rosendo decidiu que ao módulo que armoniza e coordina todo o edificio é a diagonal dun cadrado de 3 pés árabes, que mide exactamente 135 centímetros, e que é o diámetro da ábsida interior do edificio, que é o lugar máis sagrado do edificio, e casi con toda a seguridade o lugar desde onde se comenzou a levantar a capilla de San Miguel. Por que decidiu un cadrado de 3 pés? Por a Trinidade, casi seguro. De aquela xa se resolve definitivamente o gran problema da Trinidade e o gran problema de si la Virgen, si Jesús es hijo de Dios, o el propio él es Dios, ¿no? Bueno, pues eso, eu non sei moito deso, pero naquela época é cando xa por fin a Iglesia adopta, e aí hai o tema da Trinidade, é un tema moi candente naquela época, no século X, chegando ao ano 1000, que tamén hai que pensar no mileniarismo, que San Rosendo seguro que poupou na súa época. Por lo tanto, parte dun cadrado de 3 pés e utiliza a diagonal. Utilizar a diagonal, a raíz cuadrada de 2 dun cuadrado, non era nada raro. Moitísimas iglesias daquela época, teño eu aquí, Peñalba, Bamba, San Miguel de Escalada, o Trampal, incluso visigótica, a iglesia de Mel, que tamén visigótica. En todas estas iglesias, os arquitectos dicen que se partiu dunha diagonal, a raíz cuadrada de 2, e a partir da raíz cuadrada de 2 sale o edificio. Bueno, pois mirade, a ábsida da capilla é un rectángulo que ten exactamente 6 pés, un doble cuadrado de largo, e ten un cuadrado máis a diagonal dese cuadrado de largo, e isto é mallao, sale mallao. A longitude da ábsida son 191 centímetros e o ancho da ábsida son 231 centímetros, tal cual, e aí tendes o rectángulo da ábsida, e a partir de aí sale todo. Si collemos o módulo, esta diagonal, e lle sumamos 3 pés, sale a ábsida. Si lle sumamos 2 pés, sale a nave, e se lle sumamos 3 pés máis, sale o cruceiro. E aquí tendes non tiño punteiro. Aquí vedes como o circulino da ábsida é o que se repite ao longo e ao ancho do edificio, e sumando pés exactos, non temos que utilizar fraccións nin decimais, sino que simplemente con unha vara que teña ese módulo, e sumándolle 3, 5 e 8 pés, sale a planta exacta da capilla. Por que 3, por que 5 e por que 8? Pois non o sei, o único é que 3, 5 e 8 son 3 números que aparecen na secuencia de Fibonacci. 1 más 1, 2, más 1, 3, más 2, 5, más 3, 8, e esa serie vai a dar o número áureo, o número divino, a razón dourada, vale. Aquí teño un esquema moi bonito, que a mí me gusta moito, porque aquí vedes como a planta, a xeometría toda da capilla se desenvolve simplemente con cadradiños de un pé e rombos. O rombo é raíz cuadrada de 2. É dicir, se un cuadrado mide un pé árabe, pois o rombo, que é a diagonal, a longitude do rombo, a diagonal é a raíz cuadrada de 2. E vedes como sale, prácticamente, sale todo, o sea, hasta as portas están perfectamente definidas dentro tal. Bueno, isto é como sale a planta. E o alzado, estou de acordo co profesor Raquel Rozas, que tamén el o dice, o mestre de obras, o arquitecto, utilizou a proporción dourada. A proporción dourada obtense baixando unha semidiagonal dun cadrado, tendes este cadrado, se baixamos esta
semidiagonal temos un retángulo, e este é o retángulo áureo, o famoso retángulo áureo de que está na natureza, que as espirais, os caracóis, as estrellas de mar, os girasoles, hai moitas formas de vida que se desenvolven e se desarrollan seguindo a proporción áurea, esa relación que é 1,618, é un crecemento que se define así. Bueno, pois a miña sorpresa foi descubrir que é un tema moi bonito, isto quedou moi bonito, porque partindo dun cadrado de dous módulos de lado, e facendo o retángulo áureo, sacamos toda o alzado da capilla. Aquí teño outro dibuxiño tamén, partindo deste cuadrado, a semidiagonal áurea é a altura da ábside co teito, ao retángulo áureo é a altura dos modillós, outra prolongación áurea é a altura total do edificio, e así se desarrolla todo o edificio. Esta é a, bueno, penso que é así. E despois me chamou moitísimo a atención o alfiz, a gran portada moura, árabe, co alfiz cordobés, daquela época de Ramán III, esta arcada tan árabe, me chamou moitísimo a atención porque o módulo da capilla está de diante das nosas narices. Cantas veces entrei eu ali sin pensar que a modulación da capilla o arquitecto non la puxo de diante das narices. A altura da moldura do alfiz é exactamente o módulo da construcción da iglesia, é o diámetro da ábsida, e a longitude do alfiz é a diagonal dese cuadrado. Si facedes un cuadrado aquí e baixades a diagonal, nos dá a longitude. A verdade é que cando me din e vin que era o módulo, pois quedei impresionado porque estaba de diante das nosas narices. E bueno, pois así é a xeometría, polo menos a miña proposta, eu creo que é a proposta acertada de como se fixo a capeliña. E agora, a ver se podo... E agora quería falarvos un pouco do tema do rayo de luz, o famoso rayo de luz do equinoccio, que aparece na portada do libro e que tanto me chamou a atención. Eu xa vos dixen que empecé a estudiar a capela cando unha noite me metí dentro da capilla de San Miguel fai máis de 30 anos para comprobar se efectivamente o primeiro día da primavera, que antiguamente era o primer día do ano, en tempos afastados, o 21 de marzo, o sol, ao salir por enriba da montaña máis alta do Val de Celanova, entraba de cheo na capela. E efectivamente foi unha, como lle teño comentado a algunha xente, foi unha experiencia casi mística. Estar ali dentro de noite, hai 30 anos, o municipal, o policía local debeu de pensar que eu estaba tolo, porque falei co concello para pedirlle a chave da capela. E me dixeron que falara co municipal que me abría a porta da capela. Para entrar na capela hai que ir polo claustro, por dentro da igrexa. E lle dixen que sí, pero que eu necesitaba a chave porque quería ir moi cedo. Entón falei co municipal e lle dixen, non sei se sería o Gumersindo, falei co municipal e lle dixen, mira, me parece moi ben que me abras a porta, pero eu teño que ir de noite. Teño que estar ali a 7 da mañá, 7 e pico, de noite, non me vale ir de día. Entón, o home quedou así un pouco alelado e me dixo, bueno, pues reza, pues toma a chave e despois devolves a chave. Por iso digo que foi unha experiencia casi mística. Metíme ali dentro a esperar que saíra o sol. Bueno, xa vos podedes imaginar neste edificio que lle teño así tanta
tanta querencia e que é tan impresionante esperar a amanecida ali, a aurora, e de repente sale o sol por riba da montaña máis alta do val e me pega de frente na cara. E vou por fora e vexo que o sol atravesa a capela de punta a punta por unhas ventás, unhas xanelas que só teñen 10 centímetros de ancho, que é algo asombroso que pase eso. Bueno, eu quedei flaseado, e claro, desde aquela dicen hai que estudiar isto hai que estudiarlo e a ver por que pasa isto, porque o que eu comentaba onte a unha periodista, non é que o sol o día do equinoccio salga polo leste e entre polas ventás das igrexas, así. Todas as igrexas están orientadas ao leste, con máis ou menos exactitude. E o día do equinoccio o sol sale exactamente a 90 grados leste. Por lo tanto, o día do equinoccio, que era o primer día do ano antes, o sol entra de cheo polas ventanas da ábsida do altar maior das igrexas. Non, aquí non. Aquí o tema é que o sol sale ese día, atravesa a capela, ese día, pero salindo por a cúspide, por o cumio da montaña máis alta do val. Iso é o que máis chama a atención, iso é o impresionante. E por que pasa iso? Iso foi o que chamou a atención dos antigos coelernis, dos antigos pobladores do val de Celanova. Cando nos anos finales dos anos 80, estando Montero Vaz, Bilbao de Alfredo, de director xeral, decidiron facer un acondicionamento e arreglar un pouco o entorno da capela, porque estaba moi mal, aquilo estaba selvático totalmente. E había un merendeiro, había unha mesa, un mesado, e eu de rapazo recordo ali, había unha mesa por riba, nunha zona alta, unha plataforma, e desmontaron aquela mesa, porque aquela mesa non pintaba nada ali, un merendeiro ao lado dun monumento nacional, fora declarado un monumento nacional en 1923, que coño pintaba este merendeiro ali, entón desmontaron. E ao desmontalo apareceu este gigantesco penedo, que ninguén sabía que este penedo estaba ali, e quedamos asombrados. Mais asombrados quedamos cando vimos que o penedo tiña marcas e que ten unha pía triangular moi fonda, aí non se ve, excavada para recoller algo, sangre, vísceras, líquidos, algunhas cousas. Bueno, eu falei con Colmenero, son o secretario do Grupo Histórico Arqueolóxico Larouco, falei con Antonio, con outra xente, e tiña toda a pinta de que isto é un santuario pagano. Isto é un arasolis, un altar antiquísimo, de fai miles de anos, donde aquí se celebraban ritos ancestrais de adoración ao sol, casi seguro. Bueno, cando remodelaron isto, este penedo, do que nós non sabíamos porque estaba tapado, sí aparece no retablo de Castro Canseco, de finais do século XVIII, primeiro do XIX. Castro Canseco é un mestre escultor barroco espectacular, que fixo o gran coro baixo de Celanova, a cabida de San Rosendo, e cando talla a San Rosendo fundador, nos pon a San Rosendo co seu gran mosteiro, a súa fundación detrás, cas chimeneas da gran casa monacal de Celanova, pero sinalando, chiparon llamado, pero está sinalando a capeliña de San Miguel, cos seus tres corpos, e que era un cementerio, con os cipreses, adornando o cementerio, con as flores, estaba coutado, tiña un muriño, tiña unha portiña, e que aparece aquí? O penedo. E aparece o penedo con un cruceiro por riba. Polo tanto, xa se sabía de ese penedo. Pero ademais diso, cando limitaron o entorno, eu traballo moito con mapas toda a vida, son enxeñeiro de montes e a cartografía é algo que manexamos sempre, me chamou moitísima atención ver que o monte máis alto do val de Celanova estaba xusto enfrente da capela e do penedo. Entón fui mirar os mapas e descubrí outra cousa que me deixou alucinado.
a capela de San Miguel, a igrexa monacal que veo despois, o Penedo, que leva aí millóns de anos, están no mismo paralelo terrestre que pasa polo alto do Monte do Sancio. No mismo paralelo. Que acontece? Que entón o Sol, cando sai exactamente por ese paralelo. O que pasa é que ten que superar a montaña. E a montaña está 400 metros máis elevada que o val. Por lo tanto, desvíase, o Sol desvíase. E entón eu pensei, está no paralelo terrestre, o cual é impresionante. Pero, sin embargo, ten que haber un desvío cando salga o Sol. E ese desvío había. Porque senón non collería o Sol o día do nacimento. E este é o gráfico que fixe para explicarlle a xente de que a capela está xirada exactamente 2 e pico grados para coller o Sol no momento en que nace polo cumio da montaña o 21 de marzo, que era o día que comenzaba o ano. Estamos, polo tanto, nun lugar pagano donde antiguamente iba a xente a adorar aos seus deuses e que hoxe seguimos indo a ese mesmo sitio. O asombroso, pois que a construción a capilla fora tan respetuosa con ese fenómeno astronómico, con esa antigua memoria antiquísima de fai 1000 anos e con ese santuario astral que había aí, como para que a igrexa este tan ben enfocada que fixadevos que por esa ventaniña diminuta que ten 10 centímetros de ancho nada máis, solo ten 10 centímetros, colle exactamente o punto do horizonte. Aquí vedes a ventana, o mar, a terra e o ceo. Está enfocando exactamente o punto e dura 7 minutos. Non dura máis, dura 7 minutos, porque é un buratiño moi pequeniño. Que ocorre? Pois que a xente alucina. Cando vai agora ali, o 21 de marzo, si non chove, xa nos ten pasado, de que, claro, si chove, pois estamos perdidos e non hai maneira. Pero se non chove, a xente se queda pasmada vendo este fenómeno, porque é por un buratiño tan pequeniño. O día en que antiguamente empezaba o ano, 21 de marzo, ao lado dese Penedo antiquísimo de sacrificios, que pase isto, chama moitísima atención. Entonces, bueno, pois todo aquilo que eu descubrín fai 30 anos, dándolle voltas, pois digo, será casualidade? Non ten pinta, non ten ninguna pinta de que isto sexa unha casualidade. Ainda por riba, o que descubro, cando me poño a investigar, é que non só está a capeliña de San Miguel orientada ao Monte do San Cibrao no mesmo paralelo terrestre e a capeliña de San Cibrao que está na Cumeira, senón que hai 8 igrexas, unha montaña, o Alto do San Cibrao, e un castro, o Castro de Remodiños, están nunha alineación perfecta seguindo ese paralelo que une San Miguel co Monte do San Cibrao. San Miguel é o número 5 e o Monte do Penamá, o Monte do San Cibrao é o número 8. Bueno, pois todas estas igrexas están aí alineadas, seguindo ese paralelo. E unha cousa curiosísima, a capela de San Miguel está exactamente no medio desa línea. Esa línea mide 33 kilómetros, 33.636 metros. E a capela de San Miguel está exactamente no medio e medio. Que quere decir isto? Nin idea. Non teño nin idea, pero aí está. No libro fixen, como eu estudiei matemáticas, e tuve que estudiar, porque son enxeñeiro, tuve que estudiar moitas matemáticas, moito cálculo, moitas cousas destas, estudiei a probabilidade de que no territorio de Celanova 8 iglesias caeran nunha mesma línea. Diredes, eso como se fai? Pois é bastante difícil, e levoume bastante traballo. Que probabilidade hai de que 8 iglesias colocadas ao azar,
por un territorio de 33 kilómetros de alto por 33 de ancho, ese tableiro que eu collín, queden en línea, estén na mesma línea. Que probabilidade hai? Entonces me puxen a estudiar pois estadístico, que eu estudiei estadística, apliquei unha fórmula de combinatoria que me pareceu moi apropiada para este caso, me puxen a contar, pois, imaginarios. En todo o territorio da comarca de Celanova, collín un cuadrado de 33 kilómetros de 35, máis para coller un poquinho máis, 35 kilómetros de largo por 35 kilómetros de largo, e me puxen a contar, porque hai que contar, cando faz un estudio estadístico tens que saber cuál é a población, de que población estamos a falar, cuántas iglesias hai aí, para que 8 ou 10 poidan caer alineados. Contabilicei 400 puntos de interés, entre mámoas, castros, capelas, santuarios, ermidas, etc. En 280 iglesias. Que probabilidade hai de que neste territorio que ten 280 iglesias e capelas, 8 caigan en línea? Non vos lo vou dicir, pero para que leades o libro. Aí saco as miñas conclusións ca fórmula esta, e con un programa que se chama A Transformada de Huff, que é un programa para analizar imaxes digitais e para detectar xeometrías e alineamentos en imaxes digitais. Non ten nada que ver con isto, pero ven moi ben para estudiar. Por lo tanto, estudiei cunha fórmula de combinatoria e con un programa de tratamento de imaxes informático, cual podía ser a probabilidade de que isto fora debido ao azar, que este alineamento que eu descubrín fora debido ao azar, simplemente, e xa está, en tema estadístico, puramente aleatorio, ou que fora cavilado, e que aí, e outras cousas que igual desapareceron ao tempo, fora cavilado ese alineamento, buscando o sol, fora cavilado realmente por aquela xente. E despois outra cousa, tendes aí a Gran Pedra. Eu daquela era xefe de Servicio de Medio Ambiente en Ourense, cando vin aquela relación entre a capela e o alto do monte do San Cibrao, que estaba a 8 kilómetros e pico, comentelle a Luís Barge, que era alcalde da Bola, do monte este de Pardavedra, que podíamos facer un mirador, daquela facíamos áreas recreativas, fontes, playas fluviais, todas esas cousas. E lle pareceu moi ben, entón fixemos un mirador mirando directamente ao leste, e apunta exactamente o mirador que eu diseñei, apunta directamente a capela de San Miguel. Ainda que parezca asombroso, cando fixemos este mirador, que é un reloj de sol, fixen un reloj de sol xigante. Os extremos da barandilla do mirador marcan a posición do solsticio de verão e o solsticio de inverno por onde se pon o sol. E o medio é o equinoccio, que é a capela de San Miguel. Cando fixemos isto, clavamos unha estaca no alto do monte, collimos un cordel e fixemos ese arco para que nos salira perfecto, e despois o Benito Pardo Míguez, o axente forestal que eu tiña ali, cos seus obreiros, levantaron este miradouro de pedra tan bonito, que hoxe, xa vos digo, está derruído, tirado pola barbarie imperante da xente, e casi non queda nada. Bueno, estou falando de fai 30 anos. Díxenlle a Benito, o guarda, temos que buscar unha pedra bonita para colocar no alto no centro do círculo que acabamos de diseñar, do mirador. É unha pedra bonita, de punta, así un poquinho alta, un poquinho grande. A cabo dos poucos días, cando cheguei alá arriba, vin ese pepenero. E lle dixe, pero válgame Dios, onde atopaches esta pedra? E esa pedra estaba ali, a 3 metros aproximadamente do sitio onde clavaba. Era un penedo que asomaba un pouquiño, e cando fixemos a explanación e a obra de remodelación do mirador para que quedara aquilo bonito, levantaron a pedra. Bueno, para min
está clarísimo que esta pedra que marca o equinoccio visto desde San Miguel e que está na cumeira do monte e que está a 20 e poucos metros de distancia de dúas mámoas megalíticas que están ali, é un menir. Eu creo que é un menir. Os profesionales non se atreven a decirlo, porque nunca o dixeron. Pero a mí tenme unha pinta estupenda. E ademais deso, no cumio do monte, si en Celanova está San Miguel, o Arcanxo San Miguel, no alto do monte da montaña máxica nosa, ali do Val, está San Cibrao. E quen era San Cibrao? San Cibrao de Antioquía era un bispo meio. Era un bispo que primeiro foi bruxo, que se aliou co demo e que fixo tratos con ele. E de aí sale o famoso libro do Ciprianillo, o libro dos tesouros. Bueno, pois temos a San Miguel que nos protexe en Celanova, que está protexendo o antigo cementerio dos monxes. Xa vos dixen que antes se veía aí no retablo, e sabemos que os monxes se soterraban ali porque non se podían soterrar dentro das igrexas, estaba prohibido. Os monxes se soterraban ali ao redor da... Polo tanto, o cual aínda apoia máis a idea de que estamos falando dun mausoleo, dunha capela funeraria. A capela do Conde Foila está no cementerio. San Miguel, o Arcanxo, é o que garda o cementerio, é o que garda as almas que estaban ali soterradas arredor. E temos a montaña máxica, o monte sagrado do San Cibrao, onde está este bispo meigo. Este bispo meigo que despois se convertiu ao cristianismo, foi bispo de Antioquía e loitou contra o mal, basado en aqueles coñecementos que el tiña. Entonces digo eu, parece logo que hai moitas cousas que concordan. Esta capeliña está no camposanco do mosteiro, e ademais temos o enorme enigmático Penedo, que sabemos que nos contan os historiadores pola talla do coro baixo de Castro Canseco, que estaba coroado por un cruceiro e adornado con flores. Un montículo que encaixa a perfección co lugar da memoria, son lugares da memoria, que é o Calvario, o Monte da Cabeira ou Gólgota, o lugar máis importante e terrorífico da cristiandade. E que máis? Pois temos a nosa línea, que algúns consideran corredores ou túneles eteros por os que se moven as almas no seu camiño ao alén. No noso caso, seguindo o paralelo que vai enfiado ao alto do San Cibrao. Outro lugar de soterramentos, porque ali hai mamas. Pura coincidencia, tal vez, pero estamos, dende logo, en lugares donde se rende culto á memoria, lugares onde se van acumulando os depósitos da memoria como estratos uns por riba dos outros, pero sin chegar a destruirse. Os vellos rituais indígenas que non coñecemos, a esmerada liturxia dos cultos romanos que sí coñecemos, as fermosas e enigmáticas mouras das fontes e dos penedos, as nosas respetadas virxes e os nosos queridos santos. Todo vai acumulándose nun proceso de asimilación por sustitución, pero non de destrucción. Por qué? Porque despois de miles de anos, en Celanova, seguimos indo ao mismo sitio. Cambiaron as liturxias, cambiaron os rituais, cambiaron as formas e as maneiras, pero seguimos indo ao lugar onde se forxou o mito hai miles de anos. Esa é a miña sensación. E digo, entón que é o que pasa aquí entre San Miguel e a montaña, entre o noso cementerio dos monxes e o Olimpo, Castrexo, Celta, onde se adoraba os vellos deuses, e onde iba a aparecer o sol, ese gran día en que empezaba o ano e era a vida que se renovaba e comenzaba a primavera. E entón digo, contan que na sagrada e máxica terra de Bretaña, a materia de Bretaña de Álvaro Cunqueiro, foi o Arcanxo San Miguel que embaixou a Karnak para explicarlle a aquelas xentes como debían dispoñer aos enormes penedos do famoso aliñamento. E tamén se sabe que o lugar máis importante de peregrinación da bella Britania foi durante séculos o outeiro inglés de Glastonbury, o Glastonbury Tor ou Holy Thorn, ou a cuíña sagrada do Escambrón.
o Espino Alvar, onde contan foron soterrados o rei Artur e a súa amada Xinegra. E, ademais, foi o lugar onde Xosé de Arimatea deixou o Santo Grial que trouxo de Terra Santa. Un lugar donde, e xa nada nos extraña, tamén está o noso amigo San Miguel. Pois conta a lenda que foi San Patricio, o patrón de Irlanda, que mandou construir alá arriba a abadía que sustituiu a capela do Anacoreta, que vivía na cima do outeiro de Glastonbury, e que esa igrexa abacial, que é o templo máis antigo de Inglaterra, foi dedicada a San Miguel, porque ali se congregaban os vellos druidas para convocar os espíritos dos mortos dunhas ánimas que se xuntaban ali antes de partir. E iso é o que eu penso que pasa exactamente aquí. É un lugar de peregrinación, un lugar de oración, dende hai miles de anos, e donde se xuntaba a xente para ver nacer o sol, para ver a reencarnación, ou para ver, se queredes, a barca solar de Ra, no culto egipcio, navegando polo ceo, camiño do submundo e das sombras. Esa é a miña idea, e hai moitas cousas que coinciden. E por último, e para rematar, pois dedico un último capítulo, como tiña que ser, a San Rosendo. San Rosendo, o noso gran patrón, o que tanto queremos e celebramos o 1 de marzo de todos os anos. Por qué? Pois porque ele igual non foi o constructor, seguro que non foi o constructor, nin tampouco o promotor da capela, que igual foi o conde Froilán, o seu irmán, pero si foi a figura máis destacada daquel tempo da alta idade media dos reinos cristiáns do norte ou noroeste, do reino de León e de Galicia, e é o protagonista da miña historia, o protagonista do meu libro, porque el foi quen fundou Celanova. Falo de que San Rosendo naceu en Portugal de hoxe, naceu en Santo Tirso no ano 907, nas ribeiras do río Ave, ali en Portugal. Conto, pois, cando fun fai 30 e pico anos, camiña nai a ver o sitio que decían que onde nacera San Rosendo, que San Rosendo nacera en Portugal, que manda carallo en Portugal. Bueno, daquela non había Portugal, evidentemente. Había a Galaequia e o reino de Galicia chegaba nada máis ni nada menos que hasta o río Mondego, hasta Coimbra. Galicia era tan grande que chegaba hasta Coimbra, hasta a bella Conímbriga ou a bella Eminium dos romanos. E o gran reino cristián, era o gran reino cristián daquela época. Bueno, pois eu fun ali a ver, porque decían que se San Rosendo nacera en Porto Marín, ou se nacera en Salas, nun sitio moi bonito tamén, con moita historia en Asturias, se nacera na Cela de Lobios, en moitos sitios. E cando cheguei ali a Santo Tirso, que é unha cidade, non é unha vila, xa é unha cidade portuguesa, dixo Ferrín, escribiu no Faro de Vigo, dixo, manda carallo, levamos toda a vida dicindo onde nacería San Rosendo, hasta que o Reza se lle deu por coller os 5.000 do seu pai, marchou a Santo Tirso, que era onde dicía o biógrafo dele, o Ordoño, o monxe Ordoño na Idade Media, que nacera ali para descubrir o que xa sabían todos os portugueses, que naceu ali. Naceu ali, ali está toda a lenda, toda a tradición de San Rosendo, as casas do seu pai, o Monte Córdoba, a pía bautismal está ali. Bautizaban os nenos por inmersión, e ali está a gran pía. Bueno, pois comento isto desa descuberta, ou redescuberta de que San Rosendo efectivamente nacera ali, e comento como nace Celanova, como xurde Celanova. Por que San Rosendo foi ali onde estaba ese penedo? Por que foi ali? Bueno, pois hai unha lenda moi bonita. Os historiadores non acreditan nesto, pero a lenda é a que é, a fala popular, o sentimento que ten a xente das fragas do Eume,
da Capela, do Concello da Capela, é que San Rosendo estuvo ali, viviu ali, foi o seu señor daqueles tempos. E iso non xurde, eu penso que iso non xurde porque si. Alguna razón haberá, ainda que non aparezca nos documentos. Di a lenda, e eu a recollo tamén, porque é a fundación de Celanova, de que San Rosendo estaba pasando unha temporada ali. Era bispo de Mondoñedo, da sede dumiense, mindoniense, a sede de Dumio, do vello San Martiño, estaba asimilada a Mondoñedo, que era a antigua Britonia, a antigua sede dos britós, e estaba pasando unha temporada en Cabeiro. San Rosendo era de Santo Tirso, dunhas veigas con un clima espectacular, as veigas portuguesas, os ríos portugueses, o clima que teñen é envexado. Claro, arriba no Cantábrico, xa cerca do Cantábrico, polo visto, estaba ali en Cabeiro, imaginadevos se hoxe as fragas do Eume, parque natural, e é tan salvaxe, tan silvestre, imaginadevos o que sería, aquilo foi Milán, aquilo era o fin do mundo, o retiro perfecto para os ascetas e para esta xente, os cenobios. Debía de chover un huevo ali, cas humedades aquelas do Cantábrico, corrío ali rodeando a abadía do vello San Xoán de Cabeiro, que debeu de proferir, salir a ventana cabreado, debeu de proferir algo así como manda carallo, que maneira de chover. Bueno, total, que colleu, nese momento deuse conta de que acababa de cometer un pecado horroroso, porque quen goberna o clima, todas estas cousas, é o supremo facedor, o Señor. Entón colleu, di a lenda, que sacou o seu anel de bispo e tirou no cabreado pola ventana as augas do río Eume, e ali pediu perdón, axenllouse e pediu perdón. O caso é que, uns cantos días despois, os cociñeiros de Cabeiro debía estar farto de cociñar reos, porque uxe é un dos millores ríos de España, o río Eume. Imaginadevos os que habería daquela. Bueno, debía estar fartos de comerlos. O caso é que o cociñeiro de Cabeiro, aos poucos días, abriu un reo e apareceu o anel de San José. Entón foron ali á habitación a levarlle o anel, e claro, o home debeu de quedar tarabeleado, pediu, rezou, deulle as gracias ao Señor por aquel milagre, e entonces, como homenaxe, para quedar con él, agradecerlo, pois decidiu construir un monasteiro dedicado a San Salvador. E dice que naquel mismo momento, ou aquela noite en soños, Dios lle dixo que tiña que facer o mosteiro no lugar chamado Vilare, no territorio búbalo, subtus montis leporari, ribula ripum sorice, é dicir, no territorio dos búbalos, ao lado, debaixo dos montes Leboreiro, a orilla do río Sorga. Era o territorio do seu irmão. Entonces pediulle a Froila que lle concedera a vila de Vilare, donde Dios lle dixo que construíra un mosteiro, para darlle as gracias. E Froila, pois, generosamente, ele e a súa muller Sarracina, que igual é unha moura, firmaron un documento en 1936 de cesión daquelas terras ao seu irmão Rudecindo Guterres, o bispo de Mondoñedo, para que fixera ese mosteiro. Polo tanto, Celanova é unha fundación, unha revelación divina. Tamén comento, hai outro episodio tamén moi interesante na vida de él, que é un enfrontamento que ten co bispo Sisnando II de Iria Flavia, a bella Santiago, antigua Santiago, antigua sede apostólica. Sisnando era o bispo de posto da sede de Iria Flavia, e o rei Sancho I, sabendo que non tiña o apoio do bispo, non arzobispo todavía, ainda non chegara a Xelmírez, sabendo que non tiña o apoio de Sisnando II, do bispo de Iria Flavia,
o cesan e pon a San Rosendo de bispo. Polo visto, San Rosendo non o colleu de moi boa maneira, ele estaba moi cómodo ca súa fundación de Celanova, o seu bispado de Mondoñedo, e ter tanta responsabilidade para coller a sede apostólica. Pero ainda así parece que durante 2 anos aproximadamente tuvo que collela. E cando Sisnando II recupera a cadeira bispal, cando cambia o rei, ven en Ordoño IV, me parece, non recordo ben, dice a lenda que entrou na habitación de San Rosendo ca espada en alto, acompañado por outros cabaleiros, e amenazouno de morte e dixo que se marchara da que era a súa sede, a San Rosendo. E San Rosendo proferiu algo así como a famosa frase esa de que quen a ferro mata, a ferro morre. Bueno, pois o caso é que poucos meses despois Galicia sufre a pior ataque vikingo da súa historia. Dice o crónico iriense que máis de 100 drácaras entran por Padrón, pola ría da Arousa, suben polo río Ulla con intención de asaltar Santiago, como así fixeron, e o obispo Sisnando xa na súa sede cos seus cabaleiros montados todos a cabalo van á frente a loitar, porque daquela os bispos eran religiosos e eran militares tamén. No brasón de San Rosendo, no escudo, está o báculo, está a espada, as dúas flanqueando o escudo, e sai ao frente dos seus cabaleiros o bispo Sisnando II, atópanse no camiño, é o que se pasou a historia como a batalla de Fornelos, e o bispo Sisnando é alcanzado por unha frecha que o fai caer do cabalo e é rematado horrorosamente polos vikingos cas súas machadas, e morre aos 50 anos abatido polos vikingos, que cumplíndose o que dixera San Rosendo, que a fierro mata, a fierro morre. E por último, pois o libro acaba ca vida de San Rosendo. Eu recollo ao final o testamento de San Rosendo o 17 de xaneiro do 977 para a tranquilidade da comunidade monástica de Celanova. O abad volve a relatar como ca xenerosa axuda da súa nai Ilduara, que foi importantísima, prácticamente cofundadora de Celanova, construiu o mosteiro de San Salvador nun lugar que el decidiu chamar Celanova. El é quen lle pon o nome a Celanova. Hai varias opinións sobre o nome, por que se chama así, non está claro, pero é el quen decide cambiar o antigo nome de Vilare por Celanova. E como ese lugar o proveu tanto por dentro como por fora, con todo o que era preciso e necesario: viñas, árbores, pombais, rebaños e colmeas, obxetos de ouro, prata e bronce adornados con pedras preciosas, roupa e vestimenta para todos. E dice el, literalmente, pasando os anos, faltándome as forzas, sabendo cambiantes que son as cousas deste mundo, e vendo que se vai chegando dun xeito incerto o fin dos meus días, conmovido e aflixido polas voces dos meus irmáns presentes, porque tiñan medo de perder a abadía e que a abadía volvera á familia, respondín deste xeito aos seus laios: confiade, fillos e señores, e ponde a vosa esperanza no Señor, que non vos vou deixar orzos. E San Rosendo confirma o seu compromiso e dice: ofrezo, fago doazón e concédovos este lugar con todas as súas aldeas e granxas, con todo o que foi doado polos meus irmáns e herdado dos meus pais, o alcanzado da munificencia dos reis e todo o que eu aínda poidera conseguir. Todo isto téñano e posúano íntegro e para sempre, os que deixaron o mundo e todas as súas obras, e dos que di o apóstolo Paulo: pasamos por xente que non ten nada e máis témolo todo. E así remato o libro. Recoméndolles que consigan o libro, é importante comprarlo e lerlo,
debe estar por aí, e Xosé Benito, creo que marcha feliz, porque fixeches unha longa sementeira de historia, de arquitectura, de medio ambiente, de todo. Por tanto, moitas gracias, e os que irades que vos asigne o libro está ao